A socialdemocracia é unha ideoloxía política, social e económica que está a favor das intervencións económicas e sociais para conseguir a xustiza social nun marco de economía capitalista. Defende un réxime que implica un compromiso coa democracia representativa, medidas para a redistribución da renta e regular a economía de tal forma que beneficie a todos logrando un estado de benestar. Este movemento ideolóxico e político xurdiu a mediados do século XIX en Alemania, concretamente a raíz dunha resolución do primeiro congreso da Asociación Internacional de Traballadores en 1864. Foi como reacción dos traballadores asalariados contra o capital e tamén polas revolucións que xurdiran en 1848 caracterizadas pola ideoloxía liberal e o nacionalismo, as ideas democráticas e as crises sociais e económicas. O primeiro partido socialdemócrata foi o Partido Socialdemócrata Alemán. Os seus integrantes eran membros de determinados partidos políticos, sindicatos, cooperativas e grupos xuvenis e femininos que eran influenciados polas ideas de Karl Marx, entre outros. Despois da Segunda Guerra Mundial, os partidos socialdemócratas e socialistas agrupáronse na chamada Internacional Socialista. Os seus principios: respeta as diferencias de xénero, clase social, idade, orixe étnica e crenzas sociais para garantir unha sociedade sen privilexios na que todos estean en igualdade de oportunidades. Por iso, loita por un Estado laico. Comprométese loitando pola defensa dos dereitos das minorías, intenta unha redistribución da riqueza social ás costas dos máis ricos e intenta a independencia das colonias. Organizar políticamente a clase obreira, cree na cooperación internacional e paz mundial. Queren establecer o socialismo democrático a través de métodos reformistas e gradualistas e están a favor do libre mercado. As características: posúen políticas que teñen que ver coa participación cidadá, integración das minorías nos procesos democráticos actuais, un amplo sistema de seguridade social, protección medioambiental, promover a xustiza social, dereitos humanos, dereitos sociais e dereitos e liberdades civís. Teñen a capacidade de transformación e adaptación ás exixencias da realidade histórica que se vive no momento. Conserva algunhas referencias do socialismo revolucionario ou marxista, influencia do pensamento liberal na economía e na política. Ademais, nega a loita de clases. Din que este non é o motor que impulsa a historia, a diferencia do que din os comunistas, aínda que defenden os intereses e dereitos dos asalariados. De feito, están a favor de regular mediante sindicatos, asociacións ou mesmo polo Estado as relacións entre o patrón e o obreiro. Aceptan o sistema de economía de mercado, pero reconocen que presenta deficiencias a asignar os recursos. Están a favor dunha transición pacífica desde a economía capitalista de mercado hacia o socialismo. Tratan de humanizar o capitalismo e reformar o Estado. Repudia a violencia política que implicaría unha revolución no sentido marxista da palabra. A súa evolución. A socialdemocracia modificouse a través do tempo como resposta a determinados paradigmas, reordenando a súa propia natureza. Divídese en 3 etapas. A primeira etapa, a socialdemocracia orixinaria, na que a proposición socialdemócrata nun principio di que a implantación do socialismo debe ser mediante a utilización do Estado e acéptase que a autonomía da clase traballadora pode obterse na sociedade capitalista. Aos socialdemócratas orixinarios parecíalle unha boa opción a loita democrática para conseguir mellorar a vida dos traballadores dentro dunha sociedade capitalista, na que utilizarían outros métodos pero que seguirían mantendo como meta a instauración do socialismo. Nesta primeira etapa, a clase obreira organizada nun partido monoclasista recoñecía a necesidade de transformar este partido nun partido do pobo. En resumen, a súa meta era a instauración do socialismo, as consigna era utilizar o Estado, a estrategia eran as reformas, o actor era o partido policlasista e o tipo de Estado era o Estado democrático. A segunda etapa chámase socialdemocracia clásica. Neste período xa non se intenta conseguir unha sociedade sen clases, senón que se pretendía humanizar o capitalismo e reformar o Estado. A socialdemocracia adopta estrategias legais e realistas que se adaptaban ás circunstancias do momento. Os elementos do paradigma son o liberalismo político, a economía mixta, estado de benestar, keynesianismo e o compromiso coa igualdade social. Durante este período, a socialdemocracia logrou grandes éxitos, non só en términos de victorias electorais, senón tamén respecto á difusión do seu modelo, a democracia liberal, o capitalismo e o benestar social. Para entón, a socialdemocracia clásica defínese como a forma de organización obreira máis extendida no capitalismo democrático, como a única forza política de esquerdas que puido demostrar un récorde de reformas a favor do benestar dos obreiros. A socialdemocracia clásica buscou a integración social do electorado para obter o maior número de votos posible, é dicir, buscou o apoio fora das clases obreiras.
O modelo de crecemento económico que financiara o estado de benestar desde a fin da Segunda Guerra Mundial mostrou os seus límites, o que levou a implantar un novo modelo, o neoliberal. Algúns dos problemas que se presentaron foron o aumento excesivo do gasto público, os índices elevados de inflación, o aumento da deuda pública, a ineficiencia da burocracia e a perda de competitividade das empresas públicas. Este novo modelo defendeu a intervención do sector privado na economía. A partir de entonces, o motor do crecemento económico dos países baseouse no comercio internacional. A globalización económica desencadeada con gran forza a partir da década dos 80 plantexaba novos escenarios, novos retos e novas exixencias. A diferencia da socialdemocracia originaria, a socialdemocracia clásica tiña como meta a adaptación e humanización do capitalismo como consigna reformar o Estado, a estrategia eran reformas, o actor tamén era un partido policlasista e o tipo de Estado era o Estado benefactor ou interventor. A terceira etapa chámase a terceira vía. Vendo o panorama, a socialdemocracia respondeu cunha proposta alternativa, a terceira vía, que se situaba entre o modelo socialdemócrata clásico e o modelo neoliberal. A esencia do modelo era un Estado socialmente responsable, un Estado regulador de economía e o compromiso co benestar social das maiorías. A meta da terceira vía era unha democratización do capitalismo mundial, a consigna era reformar o Estado, a estrategia volvían a ser reformas, o autor eran partidos policlasistas e unha sociedade civil e o tipo de Estado era Estado regulador e inversor.